E falando de estafas, moita atención se os chaman, supostamente, da súa compañía telefónica para anunciar un aumento das tarifas. É parte dunha trama para conseguir os nosos datos. A policía alerta dos riscos deste calote da dobre chamada. Chamadas de números de países que non son moi habituales, como Nigeria ou Rumanía ou así. Chamarme para dicirme que si pago moito, que si pago pouco. Algúna vez, algúna destes de recursos humanos ou máquinas directamente que che chaman e te din son non sei quen. As tramas son variadas, pero a policía alerta dunha que rexorde con certa cronicidade, o que bautizaron como o calote da dobre chamada. Te llama tu supuesta operadora de telefonía actual para decirte que te van a incrementar el precio en tu factura de móvil de forma inminente. Además, se dirigen a ti por tu nombre y apellido, asegurando pertenecer a la compañía telefónica en cuestión. Poco después te llama la competencia para prometerte una mejora de las condiciones y hacerte una oferta más suculenta. Se picamos e queremos cambiar a esa nova compañía, temos que dar os nosos datos. O caso é que as dúas son chamadas trampa. Primeira pista, as operadoras teñen normas para comunicar cambios nas tarifas. Deben hacerlo por escrito y como mínimo con un mes de antelación. Sospecha, si te meten prisa, si te hablan de una subida inminente y si no te han avisado con la suficiente antelación. De ser o caso, mellor desconfiar e cortar a chamada sen dar datos. É que se fía hoxe en día. Por sempre letes ou sempre uns datos e te fillos e te fastidian. E os maiores máis que os novos son máis espabilados. Algúns tamén ven que pillaron, que ben sei a quen lle colleron cartos do banco tamén. Con tanto fraude que hai, tens que estar aí, pendiente de que non che metan un bufo, non?